Porque sabemos a enorme importancia de Santiago de Compostela, intentamos facer este traballo con todo o rigor e minuciosidade posible, sendo plenamente conscientes de que a nosa é unha hipótese etimolóxica totalmente nova para o topónimo Compostela, empregado desde hai séculos para denominar unha cidade que, xunto con Roma e Xerusalén, foi e segue sendo un dos tres grandes destinos cristiáns de peregrinación. O clérigo e historiador galego Salustiano Portela Pazos sitúa a aparición do topónimo Compostela en textos da primeira metade do século XII, cando a cidade tivo que ser reconstruída e fortificada tras ser destruída por Almanzor. En documentos dos séculos IX, X e XI asígnaselle ao lugar o nome de Arca Marmórica, aínda que ás veces se empregaban outros nomes como Marmoricae Locus, Locus Sanctus e Locus Sancti Iacobi. Estas datas son sempre en referencia á forma escrita do topónimo e non implican que este non existise antes de ser recollido nun texto. Hai varias propostas etimolóxicas para o topónimo Compostela. Unha delas di que deriva da expresión latina campus stellae, campo da estrela, pola estrela que, segundo a tradición, se lle apareceu ao eremita Paio indicándolle o lugar onde estaba enterrado o apóstolo Santiago. O Cronicón Iriense, escrito nos séculos XI e XII, deriva o topónimo do latín compositum tellus, terra composta ou fermosa, unha explicación da que se fan eco noutras crónicas do século XII. Por que é tan difícil saber a orixe dun topónimo tan importante para os galegos? Pode ser de orixe latina? De orixe xermánica? Deberíamos procurar a súa orixe noutras linguas? Sen rexeitar nin menosprezar ningunha das hipóteses etimolóxicas existentes, queremos propoñer outra orixe para este topónimo galego, unha orixe que pouco ou nada ten que ver coa lingua latina e que está baseada en diversos datos relacionados co nome e coa topografía da cidade, que desde a Idade Media é a meta de peregrinación cristiá máis importante da Europa atlántica. Malia termos bastante clara a etimoloxía do topónimo galego Compostela, despois do noso traballo de investigación, pensamos que é necesario dar todo tipo de explicacións o máis detalladamente posible para que todas as pezas se encaixen debidamente. Comezamos. Aínda que poida parecer sorprendente, imos iniciar as nosas análisis comparando palabras gaélicas con palabras galegas de formas fonéticas e significados semellantes que adoitan estar sempre relacionados con curvas. Os significados do verbo gaélico cam son dobrar, curvar, torcer, deformar ou terxiversar. O substantivo gaélico cam significa curva, obxecto curvado ou torto. O adxectivo gaélico cam significa curvado, torto, retorto e retorcido. Así podemos entender que se duine significa persoa, duine cam significa persoa deshonesta, retorcida ou revirada. Estes sentidos por extensión teñen moita importancia. En gaélico escocés a palabra beul significa boca. As seguintes palabras compostas teñen como primeiro elemento a palabra cam e como segundo distintas formas derivadas de beul. Temos que ter en conta que debido aos significados por extensión dos que xa falamos, estes termos gaélico-escoceses teñen connotacións relacionadas con mentir, terxiversar a verdade, etc. En galego, cam, a primeira parte destas palabras galegas, é exacta ao primeiro elemento das palabras gaélico-escocesas e os significados están claramente relacionados. Tendo en conta que buceiro, a parte final da palabra galega cambuceiro, deriva da palabra boca do latín bucca, voz de orixe celta, a relación entre as palabras gaélico-escocesas e as palabras galegas non pode ser máis evidente. Pero a relación apréciase moito mellor aínda na palabra galega cambulleiro. Como as palabras galegas bulleira e bulleiro, que significan lugar lamacento, non parecen estar directamente relacionadas co significado da palabra cambulleiro, debemos pensar que esta é unha adaptación de algún dos termos gaélico escoceses Campbell, Campbellach e Camvillach. Con significados directamente relacionados cos da palabra cam, deformar, terxiversar, retorcer. Para reforzar aínda máis a relación entre as palabras gaélicas derivadas da raíz cam e as palabras galegas que parecen derivar da mesma raíz, observemos que o verbo galego cambar e mailo verbo portugués cambar conservan a raíz gaélica cam e teñen acepcións que reflicten os seus significados. E tamén a palabra galega cambado e a palabra portuguesa cambaio, co mesmo significado que a palabra gaélico-escocesa camphasach. Unha relación directa que queda confirmada polo significado do verbo cambar en galego e o do verbo gaélico escocés camheuach. En castelán, o uso do verbo cambar está limitado ás Illas Canarias, xa que combar é o verbo empregado actualmente na península. Ámbolos os dous verbos parecen derivar de termos celtas en última instancia: camba, celtolatino, e cumba, galolatino. Aínda que hai moitas máis palabras galegas que consideramos derivadas da raíz gaélica cam, imos rematar esta explicación cun significado específico da palabra galega camba e cun significado específico da palabra gaélica escocesa camas. Camba significa val en galego. A palabra foi recollida por Juan Cubeiro Piñol no século XIX, cando xa se consideraba antiga ou en desuso. A palabra gaélica camas significa curva na que unha ladeira empinada se xunta co terreo nivelado ou chan. Isto en distritos do interior, xa que na costa ten outro significado que veremos máis adiante. Tendo en conta que un val é unha chaira de terra entre montes ou alturas, é fácil entender que a palabra gaélico-escocesa camas sexa a curva que forma a chaira ao xuntarse coa ladeira. Este é un significado semellante ao da acepción antiga da palabra galega camba, val. Tamén debemos ter en conta que a palabra gaélica camas adoita ser anglicanizada como cambus debido á pronuncia do m intersilábico. Así resulta máis fácil entender que camba pode ser unha romanización da mesma palabra gaélica. Volven xogar a casualidade e mailo azar un papel tan importante que fai que existan palabras derivadas dunha raíz celta na lingua galega? Como é posible que a lingua galega conserve tantas palabras de orixe gaélica e britónica derivadas dunha raíz non latina? Conservouse a mesma raíz na toponimia galega? Despois de comprobar que no léxico galego hai termos derivados da palabra gaélica cam, pasamos a demostrar a existencia de topónimos gaélicos e galegos que conteñen a devandita palabra gaélica. Estes topónimos úsanse para designar baías e enseadas e foron anglicanizados de diversas maneiras en Irlanda e en Escocia. Camschearach, en Escocia, significa Baía do Leste e foi anglicanizado como Camusterrach. Camelle é unha baía ou enseada situada no concello de Camariñas. Camascurry, en Escocia, significa a baía do bote de coiro e foi anglicanizado como Cambuscurry Bay. Combarro, en Pontevedra, outra baía ou enseada galega. Camach en Escocia, significa Baía Grande e foi anglicanizado como Camachmore Bay. Cambados é o nome de outra baía galega que está próxima á desembocadura do río Umia, a onde chega describindo unha gran curva. Camas, en Irlanda, foi anglicanizado como Camus Bay. Camariñas, outra baía situada na provincia da Coruña. Caamouco, unha enseada situada en Ares, A Coruña. Agora que vimos que hai topónimos galegos e gaélicos formados a partir da raíz celta cam usados para designar unha baía ou enseada, pasamos a topónimos gaélicos derivados da mesma raíz, cam, aínda que neste caso foron empregados para designar outra característica topográfica. En gaélico, as palabras cam e camas, anglicanizadas como campus, camus, camos, etc., tamén se usan para designar lugares situados nas proximidades da curva dun río. En moitos casos, o m da palabra gaélica camas. foi anglicanizado como o grupo consonántico MB que vemos en canvas, e tamén nas palabras galegas camba, cambaz, cambuceiro, cambulleiro, etc. Teñamos presente ademais que en gaélico escocés o B pronúnciase como un P galego, campus. Camusnagaul, anglicanizado como Cambuskenneth, é unha vila que está situada nunha curva do río Eain Dhu, en Stirling, Escocia. A palabra gaélica camas foi anglicanizada como campus. Outro topónimo gaélico escocés que reflicte perfectamente o significado curva de río da palabra gaélica camas é Camas Long, a curva do río dos barcos, anglicanizado como Cambuslang. O topónimo designa o lugar ata o que podían chegar os barcos de gran calado polo río Clyde arriba. En Stirling, Escocia, atopamos un lugar que é coñecido como Camas en gaélico e que significa curva de río e foi anglicanizado como Cambus. En Perth, Escocia, atopamos An Camas Mòr, a curva grande do río, anglicanizado como Cambus More. Camas a Bhuí, en Aberdeen, é o nome dunha vila escocesa que significa curva de río na chaira. Foi anglicanizado como Cambus O'May. Campus Barron é a versión anglicanizada dun topónimo gaélico para o que hai distintas propostas etimolóxicas. Camus Barraun, curva do alto do río, e máis probablemente Cambus Barron, curva do río do Outeiriño. Do que non hai dúbida é de que o primeiro elemento de todos estes topónimos gaélicos é Camas, anglicanizado como Campus. O difícil, ás veces, é descifrar os outros elementos do topónimo gaélico orixinal. Escocia é un país que aínda conserva a fala gaélica, pero a anglicanización continuada dos topónimos, que en ocasións aparecen escritos con formas distintas ao longo da historia, deu lugar a unha corrupción xeneralizada que en moitos casos impide saber cal era o topónimo orixinal. Chegamos agora ao primeiro dos topónimos galegos que consideramos adaptacións da palabra gaélica camas. Trátase de Vilacambas, no concello de Aranga, A Coruña, situada moi preto dunha pronunciada curva do río. No mesmo concello atópase a vila de Cambás, situada a carón da curva pronunciada do Rego da Loba. Estas dúas entidades de poboación están na parroquia de Cambás, que, como vemos no mapa, está inzada de curvas de ríos e regos. As Campas é o nome de outro lugar galego que tamén se encontra a carón da curva dun río no concello de Vilalba. A única diferenza entre Cambas e Campas é a conversión do B nun P que reflicte a pronuncia escocesa. Lembremos que a forma anglicanizada da palabra gaélica camas é campas e significa curva de río. En Ponteareas, xusto nunha curva do río Uma, está un lugar chamado A Camba. Supoñemos que perdeu o S final de camas ao ser adaptado en singular nalgún momento. Esta hipótese queda reforzada polo feito de que no concello de San Sadurniño, na Coruña, hai un lugar coñecido como A Camba ou Camba, que tamén está a carón dunha curva do río Grande de Xubia. Hai moitos máis nomes de lugar que consideramos adaptacións da palabra gaélica camas co significado de curva de río. Camba, no concello de Laza, é outro claro exemplo, igual que Río de Camba, no concello de Rodeiro, e que a Campa, en Folgoso do Courel. Combarro, en Pontevedra, é outro lugar que está xusto a carón da curva dun río e o topónimo ten unha forma moi semellante a Cambusbarron, a anglicanización de Cambusbarron. Creemos que en Galicia hai moitos topónimos que deixan ver claramente que son adaptacións de distintos topónimos gaélicos que conteñen a palabra cam ou algún dos seus derivados. Algúns son topónimos compostos e, igual que ocorre en Escocia e en Irlanda, ás veces é difícil descifrar os outros elementos. Isto débese, en parte, a que aquí tamén aparecen escritos con diversas grafías en distintas épocas. Sempre se dixo que unha imaxe vale máis ca mil palabras. A vila de Cambre, no concello coruñés do mesmo nome, está no alto dunha pronunciada curva do río Mero e o lugar exacto da curva coñécese como Os Campóns. O lugar de Cambre, no concello de Carballo, está nun outeiro duns 60 metros de alto no medio dunha baía e xusto a carón de Cambre está Cambrelle. A Cambra, lugar da parroquia de Frades, no concello de Mondariz, Pontevedra, tamén se usa para designar un lugar que está uns 60 metros máis altos que a curva dun río. Pensamos que a derradeira sílaba deste topónimo galego bra pode corresponder á palabra gaélico-escocesa brae, alto, parte alta, brí en gaélico irlandés, de aí a variante cambre. Agora chegamos a un topónimo galego que tamén é unha evidente adaptación, Comesaña. A parroquia de Santo André de Comesaña está situada no concello de Vigo, Pontevedra, entre as curvas descritas por dúas masas de auga, o río Lagares e un regato coñecido como Rego da Presa. Ademais, Comesaña está a carón dunha baía. Cremos que este topónimo galego é unha adaptación do topónimo gaélico Cam-Sound, a curva do río, literalmente, aínda que neste caso concreto tamén podería significar a baía do río. Debemos ter en conta en todos os casos que a maneira de adaptar os topónimos á lingua pode ser diferente. O primeiro A de Camas puido ser adaptado como O nalgúns topónimos, o B de Campos, Camas, puido ser adaptado como P, etc. O que debemos ter sempre presente é a topografía, as características do lugar, e comprobar se encaixa coas explicacións que demos ata agora. É posible que unha simple raíz celta, gaélica e britónica xere tantos topónimos galegos? Como é posible que o uso toponímico ou topográfico dos derivados desta raíz sexa o mesmo en Irlanda, Escocia e Galicia se no noroeste peninsular non se falou gaélico? Por que son tan parecidas as formas anglicanizadas e as formas romanizadas ou adaptadas ao galego? En Galicia, ademais de Compostela, de Santiago de Compostela, hai tres lugares coñecidos polo mesmo nome. Compostela en Melide, A Coruña; Compostela en Lobios, Ourense, e Compostela na Merca, tamén en Ourense. Curiosamente, en Ponferrada, no Bierzo, atopamos o topónimo Compostilla. Compostilla pódese considerar unha versión castelanizada de Compostela por diversos motivos: por estar nunha zona pertencente á antiga Gallaecia, por ser unha zona de fala galega e de fala astur-leonesa, e porque en Galicia hai catro entidades de poboación coñecidas como Compostela, mentres que no resto da península o topónimo Compostela Compostilla é inexistente. As catro Compostelas galegas e a Compostilla leonesa teñen unha soa cousa en común, á parte da evidente coincidencia toponímica, e é que as cinco entidades de poboación foron fundadas ou construídas a carón da curva dun río. A Compostela de Melide está a carón de varias curvas pronunciadas do río Grande. A Compostela de Lobios está preto dunhas pronunciadas curvas do rego de Compostela e máis dunhas curvas do río Limia, aínda que hoxe non se observen tan claramente debido á construción do encoro de Lindoso. A Compostela da Merca está a carón dunha curva dun afluente do río Bardadas. Compostilla está a carón dunha marcada curva do río Sil xusto antes de chegar a Ponferrada. E Compostela, a primitiva Compostela, a zona vella da cidade onde está a catedral, está a carón do río Sarela. Lembremos que a palabra gaélica camas aparece anglicanizada como campus en moitos topónimos escoceses, sempre en referencia á curva dun río, xa que ese é o seu significado, curva de río. É evidente que as palabras galegas derivadas da raíz cam, con significados relacionados con curvas e que forman parte do galego de uso cotián, e máis aínda do galego que foi de uso cotián ata o primeiro terzo do século XX, son de orixe celta. As cambas das rodas, unha cambadela. Tamén é obvio que os nomes de algunhas das nosas baías son de orixe gaélica: Camelle, Caamouco, Camariñas, e que os nomes de algúns lugares galegos a carón da curva dun río tamén son de orixe gaélica: Veigas de Camba, hoxe baixo auga do encoro das Portas. Un exemplo perfecto do uso de camas na toponimia galega. Para rematar esta primeira parte, só queda dicir que a importancia de Compostela, polo que significa e significou para Galicia, esixe evidencias de máis peso para completar a nosa proposta etimolóxica, algo que non ocorrerá ata a segunda parte deste traballo, na que achegaremos moitos máis datos de relevante importancia. Malia ofrecermos moitos máis datos que os que se aportaron en calquera outra hipótese etimolóxica para este topónimo galego, deixamos unha chea de cousas de suma importancia no tinteiro. Na segunda parte deste traballo audiovisual poderemos albiscar a importancia de Compostela, non só como centro relixioso e espiritual, senón como un dos centros comerciais máis importantes de Europa. Tamén veremos a relación existente entre Compostela e unha importante cidade escocesa. Para podermos seguir ofrecendo toda esta información de maneira gratuita, necesitamos que fagas un pequeno esforzo e nos axudes cunha doazón, aínda que sexa pequena, ou que te fagas socio do proxecto. Axúdanos a informarte.